Ola, moi boas tardes a todos e a todas, benvidos e benvidas a esta cuarta xornada xa das Noites do Carme aquí na Praza da América. Hoxe concluímos estas xornadas do 2024 con Clarisax Band. Dadelles un aplauso que levan aquí xa cantando ao longo da tarde. Xa están listos para comenzar, vamos a empezar porque acabades de afinar antes de que se desafine a cousa. Pois, como os dicía, concluímos estas xornadas, esta segunda edición das Noites do Carme con Clarisax Band, que é un proxecto impulsado polo Conservatorio Profesional das Pontes, que trátase dun proceso de fusión entre o alumnado de clarinete e saxofón, o profesorado e o ex alumnado do centro, no que comparten as súas experiencias e ilusións facendo música xuntos. Os temas e as cancións do repertorio son dos séculos XX e XXI, e seguen sendo moi populares na actualidade, a maioría seguro que os coñecedes. Tentan abarcar varios estilos como clásico, jazz, pop e rock, para abrirse tamén a novas linguaxes, ao idioma musical moderno máis dinámico, pero por suposto sempre co seu toque persoal. E hai que dicir que todo o repertorio está adaptado ou arranxado polo seu director Marcel Chirilov. E van a interpretar esta tarde para todos vós Así fala o Clarisax Band, que é unha adaptación do Así falou Zaratustra de Richard Strauss. Tamén van a tocar esta benda Cordó Tigañas, Camaleón, Señor Duque de Stevie Wonder, Atmósfera de Johann Sebastian Bach, Muller Egipcia, un tema da banda sonora da película Pulp Fiction, Sorte de Tim Mitchell e Shakira, Festa Pagana de Mago de Oz, tamén bastante coñecida, O Home Sandía, Driver's License, Libertango de Astor Piazzolla, un tema tamén moi coñecido de Pink Panther, de Henry Mancini, que é o tema da Pantera Rosa, Rolling in the Deep de Adele, e rematarán con un guiño á música tradicional galega coa muñeira de Chantada. Aquí vos deixo con Clarisax Band e co seu director Marcel Chirilov. Un aplauso para eles.
Aquí está Clarisax Band. Vamos a presentar os clarinetes Daniela Calvo, Laura Miragaya, Candela Salgado, David Otero, Sofía Rodríguez e Gonzalo Fernández, saxofón, Sadair Legaspi, Lara Mirad, Mateo Meizoso, Uxía Pita, Icía Salgado, Mateo García e Noa Gid. Ex-alumnos, Manuel Vélez, Artur Infante, Pablo Miragaya e profes Olaya Rodríguez, Ernesto Gancedo e Roosevelt Bouza, director Marcel Chirilov. Eles foron Clarisax Band que clausuraron estas segundas xornadas das noites do Carme aquí na Praza da América. Parabéns a todos. Moitísimas grazas a todos por acompañarnos aquí dende o luns. As primeiras noites foron un pouco desapacibles, pero xa foi acompañando o tempo. E quero recordarvos que mañá ás 8:30 da tarde, diante do Concello, terá lugar o pregón das festas do Carme e da Fraga daqui das Pontes 2024. Moitísimas grazas a todos e ata mañá.